Comezamos e imos a facelo, pois falándolles deste novo problema que acecha aí as rías galegas, que comezou polo norte, en Ribadeo, pola aparición dese verme de orixe de Nova Zelanda, que, en fin, pois que está a preocupar por si se estende polo resto de rías galegas. O verme plano é orixinario de Nova Zelandia e aquí é unha especie invasora que afecta gravemente aos bivalvos, principalmente aos mexillóns, pero tamén ás ameixas e ás ostras. A semana pasada detectouse en Ribadeo o que todos pensaban que era o primeiro foco de verme plano en Galicia, nun mexillón situado nunha parede do porto. Pero a cousa non quedou aí. Este mesmo luns detectábase outro exemplar nunha ameixa cultivada nunha depuradora do Vicedo. E a sorpresa chegaba ao comprobar que en Galicia este verme leva convivindo con nós, polo menos, dende o ano 2022, só que non se identificara como tal. Soubose agora por unha imaxe tomada ese mesmo ano en Cabana de Bergantiños. Chámano come mexillóns e trátase dun verme completamente plano que se alimenta de bivalvos aos que accede sendo larva e despois medra dentro deles, alimentándose do animal ata que este morre. A Costa da Mariña foi nun primeiro momento o punto de atención para o seguimento da especie, sobre todo pola súa proximidade con Asturias. No porto de Xixón e no de Avilés, o verme plano detectouse no 2023 e en Nieva hai tan só uns meses, en novembro do 2024. Bateeiros, mariscadoras e xentes do mar están preocupados ante esta situación que podería afectar a viabilidade do seu modo de vida. Hai que recordar que Galicia é unha das maiores produtoras de mexillón, con 250.000 toneladas, o que supón un 40% da produción europea. Con todo, os expertos chaman á calma, xa que non é a primeira especie exótica que chega ás nosas augas. Non se constatou a súa presenza nas Rías Baixas, pero co obxectivo de desbotar posibilidades, nos próximos días revisaránse bateas de ostra e de mexillón, principalmente porque o 70% da produción galega sae desta zona. Cantos máis enigmas quedarán por desvelar sobre o verme plano? Pois hoxe intentaremos entre todos desvelar algúns. Galicia é agora mesmo unha das maiores produtoras de mexillóns con 250.000 toneladas, o que supón un 40% da produción europea, así que non é de extrañar, pois que calquera problema ao redor da súa produción pois preocupe lóxicamente. Fátima, chegaste xa, non, a batea? Aquí estamos, compañera, aquí estamos amigos da casa, nesta batea aquí na Ría da Arousa, carociño do Grove. Estamos con Diego, bateeiro, para falar un pouquiño, Diego, desa, vamos poñernos aquí diante, para falar un pouquiño desa preocupación que hai agora mesmo aquí nas Rías Baixas, porque xa chegou a Mariña e agora pode chegar aquí, non, o verme invasor. Sí, bueno, polo que se está oindo, si chegou de Nova Zelanda a Galicia, agora é moi fácil que en Galicia se propague polas costas, pero bueno, a ver como vai acontecendo todo e a ver o que van demostrando os análisis que fagan, a ver que é o que pasa. Vos por agora non tedes constancia de que aquí haxa ese verme, que chegase xa? Non estamos notando nada, a produción está salindo normal, este ano de feito está salindo unha produción bastante boa en canto a comida e a todo, pero bueno, as imágenes que se ven de aí son preocupantes. Como afectaría que chegue este verme aquí ás Rías Baixas? Como vos afectaría a vos? Hombre, pois é un problema grave, porque date cuenta que si ese é un verme que é abrasivo, non? Que é destructor, porque aparte, polo que falan, come o mexillón por completo, entonces eso é moi preocupante, dependendo da cantidad que haiga e dependendo de como se programe todo, pois vai a ser unha cousa preocupante, pero bueno, hasta ahora víronse eso aí, imagíneme que as autoridades tomarán cartas no asunto, habrá que facer unhas análisis, os biólogos mirarán que é o que pasa, e despois tomarán as medidas que eles nos manden. Poderíades quedarse mexillón se este bivalvo ataca, se este verme ataca o mexillón? Home, Dios queira que non, porque entonces sí que sería un problema moi grande para o noso pueblo e para todo Galicia e para España en concreto, pero as cousas apuntan que ben si isto vai así non pinta. Pois polo de agora seguides, como distí, a produción boa e non notades nada, non sei se colles tamén a meixa e a ostra que tamén lles afecta. A ver, nos dedicámonos ahora mismo solo ao mexillón, pero polo que falan que tamén podría, que ese é un depredador de bivalvos, aunque hasta ahora os problemas máis grandes se están generando no mexillón,
pode ser que chegue a varias especies. O sea, é unha cousa preocupante que realmente as autoridades, imagínome que xa estarán tratando deso, pero que teñen que tomar parte no asunto desde a Xunta de Galicia, desde Intermar, Sanidade e todo, para ver que é o que está pasando. Din que non afectaría a alimentación, é dicir, non nos chegaría a nós, pero, bueno, que dis ti, non? Habería moitas familias afectadas aquí nesta zona, bueno, en toda Galicia. Sí, bueno, eu comparo un pouco co problema que temos aquí, por exemplo, no polígono de Meloxan, outros polígonos co tema do peixe, non? Cando é un peixe que é depredador, que ven sobre todo cando desdoblamos, no tempo de desdoble, no verano, que ven a pola cría, acaba coa produción. É verdad que o mexillón que sobrevive a ese depredador, que algúns quedan, pois despois pode ser un mexillón excepcional, pero que morreu, xa morreu, e a veces onde hai un depredador destes, pois ao mellor vai máis do 50% da produción po fondo, entonces, po fondo non, que a comen, o sea que hai que ver hasta que punto afecta eso. Agardamos que isto non chegue a pasar. Gracias por atendernos, Diego. Bueno, pois, compañeiros, preocupación aquí nas Rías Baixas aínda non chegou, pero sí que pode facelo e afectar a moitas familias. Grazas, Fátima. Claro, estamos todos, bueno, pois aprendendo desta nova situación, porque, claro, de feito, o último, non, que estamos coñecendo sobre este verme é que ata os propios biólogos que o descubriron din, bueno, é que igual levaba connosco máis tempo do que sospeitábamos, non? Sí, estamos falando dun problema totalmente incipiente, diría eu, non? Porque efectivamente, agora que se empeza a poñer o foco sobre este verme, si se empeza a ver que, como ben dis, pode levar con nos máis tempo do que parecía, pero nin sequera no catálogo actualizado do Ministerio aparecía, no catálogo de especies invasoras, na última actualización non aparecía. Entón non estábamos falando dela ata que ese biólogo en Ribadeo se fixou e foi aí onde se levantou un pouco a lebre, non? E empezou a sair todo isto. Que se está facendo agora? Pois estánse facendo mostraxes nas especies diana deste verme para ver se efectivamente está invadindo, en que zonas está invadindo, para, como ben explicaba moi ben o señor que acaba de entrevistar, Fátima, para ver as medidas, a cadea de medidas que se ten que tomar dende a propia Consellería hasta Intermar para poñerlle un pouco de coto, porque efectivamente se 4 de cada 10 mesillóns de Europa saen das nosas costas, temos un problema grande se este verme invade a esa velocidade, porque chegou do Océano Pacífico, xa está en Ribadeo, de Ribadeo a Rías Baixas. Claro, se chegou de Asturias, empezou a surcar, pois de seguido falaremos, por certo, con ese biólogo que se decatou deste problemón, como ben está dicindo Patricia, pois aí en Ribadeo, non? Na Mariña. Sí, é verdad que é un problemón, porque agora quixera saber eu que medidas van tomar, porque isto non é igual que unha plaga en terra, que ve unha plaga de escarabajo, fumigas, se acabou pos en cuarentena. No mar me parece que é un poquinho máis complicado. Non sei, eu creo que pode chegar a ser un gran problema. A ver, o que hai que tranquilizar é que non é un problema de saúde, o que é un problema económico, sobre todo, porque, claro, estraga a colleita de mesillón, Ana. Sí, non é un problema, é moi importante facer fincapé en que non hai ningún problema para a saúde dos seres humanos. Bueno, basicamente porque eu penso que non o podes comer, vendo as fotos e que eso xa queda inservible. O que dicía, os que sobreviven, non, a este verme, pois serán uns mesillóns de estupenda calidade. O que están intentando controlar esa expansión, porque ademais o tamaño que alcanza é ata 5 centímetros, que é unha cousa como que non controlaban ese tamaño bastante impredecible e sobre todo ese potencial destructor, non, que acaba con toda unha... Sí, unha potencia económica para nós, María. É o listo que é, porque métese totalmente no mexillón, na almexa, vacía, deixa as larvas, sigue criando, pero é verdad que tamén agora temos as augas máis quentes, se o notamos últimamente, que cando vas á playa dis non temos agua tan fría, e eles pois tamén seguramente o notan. Antes ao mellor non vivían aquí, pero ca auga máis quente están campando as súas anchas. Que cambio climático, é un efecto máis da cadea de... Pensades que pode ser, dicir, o feito de que chegar ata aquí ese verme dende Nova Zelanda, que pode estar relacionado? Se vivía en augas do Pacífico, que son augas máis quentes que as nosas, e puido chegar aquí, eu penso, o biólogo poderá explicárnoslo mellor, pero penso que pode ter relación directa co quentamento da auga e co cambio de condicións tamén da auga na que agora mesmo sobreviven as nosas especies. Eles sobreviven, pero hai moitas máis ameazas ao seu redor. Eu penso que hai que actuar como se xa estivese presente, porque eso, si está en Ribadeo... Antes de que sea tarde. Imos a preguntarlle, como lles decía, precisamente o biólogo, o profesional que se decatou deste asunto, pois fai só uns días
aí na Mariña. El chamase Daniel Prieto, é biólogo da Confraría de Ribadeo. Só temos aí outro lado. Que tal, Daniel? Moi bons días. Hola, bons días. Bueno, podes dicir que ti abriches un pouquiño a caixa de Pandora, Daniel. Sí, todo comezou a raíz do avistamento dos compañeros científicos da Universidade de Oviedo aí en Asturias. Entonces, pola cercanía, pois puxémonos aquí a facer pequenas mostraxes, ata que nunha das mostraxes un único mesillón de 300 cabrín, as densidades, ainda estamos falando de densidades moi baixas. Así que un mesillón pois estaba no seu interior. E tamén vexo que estás a falar de especie invasora e hai que facer un pequeno inciso. Unha especie de momento invasora non é exótica. Unha especie exótica, non invasora. Exacto. E cal é o matiz? Exacto. A matiz exótica é porque chega de outras zonas que non son propias, non é autóctona das nosas augas. Unha especie exótica pasa a ser invasora cando empeza a desplazar a nosa fauna, cando empeza a ter problemas coa nosa fauna, entón xa falamos dunha especie exótica invasora, pero de momento solamente é exótica, sabes? Cando agora empezarás a investigar os problemas que pode chegar a ter, porque hoy en día en Galicia temos multitud de especies exóticas que non teñen ningún problema. Perfecto, pois entón consideramos, a este verme, esa especie exótica, se come mexillóns, como tamén se coñece coloquialmente, que dicíamos que tendes a sensación de que quizáis tiñámolo máis preto do que pensábamos, pero que non lle puñamos nome o que estaba pasando. Así é, antiguamente, non sei, no 2022, un compañeiro que descubriu esta planaria, ainda non se tiñan os datos, entón non se identificou. Ahora, a raíz de aparecer en Asturias, pois xa se sabe como é, e se aquí identificando por primeira vez, pero ahora se pudo haber pasado de Galicia a Asturias, en vez de o que pensábamos de Asturias para Galicia. E unha vez, Daniel, que está connosco, claro, estamos falando aquí na mesa, semella un problema pois de difícil solución, é dicir, isto como se atalla? Pois xa che digo, de momento as densidades son baixísimas, apareceu un único individuo aquí en Ribadeo, outro no Vicedo, o sea, é moi poucos que se está detectando. Hai que ver como va avanzando, como é capaz de espallarse, se as densidades van aumentando ou van diminuindo, a temperatura máis fría da auga aquí, que na súa zona natural, pode evitar que se haña tanta expansión. Entón hai que ir ver como vai actuando o bicho, como se vai movendo. Pois que importante ese mensaxe que estás deixando de que de momento, sobre todo para a tranquilidade da xente do mar que nos escoita, que de momento esas densidades son baixas, que estaredes monitorizando, claro, todos os expertos a súa posible expansión. É unha curiosidade que tamén estábamos falando disto na mesa. Como credes que puido chegar a Galicia? Dende tan lonxe? Pois exactamente non se coñece, pero bueno, hoxe en día todas as multitud de especies exóticas que chegan, pois chegan no interior de as semillas de ostra do mesillón que se sembran, porque son tan diminutos que é imposible sembranse millóns e millóns de individuos, é imposible controlar todo de cada un, non cae no seu interior. Poido haber chegado así, a través da auga de lastre dos barcos, pero bueno, con esa actitude non se coñece. Bueno, pois, Daniel, deixamos que... Queres preguntar algo, Patricia? Sí, non, simplemente saber si efectivamente esa especie está podendo sobrevivir en augas galegas polo quentamento das nosas augas ou o cambio climático non ten nada que ver? Bueno, pois todo axuda, sí, que todo axuda que esta especie poda sentir máis como en casa, pero xa che digo, aquí a temperatura da auga é máis baixa, e iso vai limitar quizá a súa bioloxía e demais, a súa expansión. Xa che digo, de momento as densidades, como reiteraba, son baixísimas, xa che digo, en todas as mostraxes que fixe, un único individuo. O sea, de momento non é moi preocupante, si que para facer os segmentos sabemos que xa está aquí, pero xa che digo, densidades ínfimas, a ver como vai evolucionando. Pois con ese último mensaxe mellor resumido imposible nos quedamos, aí coa tranquilidade de que os expertos lle estades facendo aí un seguimento a este problema que agardamos que se quede aí nesas cotas que nos estás describindo agora. Moitas grazas, Daniel, enhoraboa tamén por ese, bueno, pois porque te decataches, non, desto que estaba sucedendo fai unhas semanas e por iso estamos tamén falando todos disto. Unha aperta, Daniel. Un saúdo.